A compañía eléctrica Iberdrola acaba de recurrir ante a Audiencia Nacional a valoración que Catastro fixo para o pago do canon polos parques eólicos. A estimación feita por Catastro fixa en algo máis de 400.000 euros o pago que a compañía ten que efectuar aos concellos por megavatio emitido, unha cantidade que Iberdrola cree elevada. Ante esta postura, o alcalde de Lalín anunciou que vai contratar os servizos dun bufete de abogados catalán expertos no tema para reclamar o pago estipulado. Eu o que vou a facer é propiciar unha reunión cos alcaldes que temos parques de Iberdrola para tomar unha postura conxunta, porque recurríronnos todos, porque a ver por que a Nerfín lleva a valoración, porque a outro lleva a valoración e non lleva a Iberdrola. Cando a valoración, os concellos entendemos que é pequena, é pouca, o sea, tiña que ser ainda máis. E eles ainda por riba xa non pagan casi nada e ainda queren pagar. É dicir, queren nos esquilnar os nosos beneficios e non nos queren mindar aos concellos o que nos toca dos concellos. Desde logo,